A idea de debaro demográfico, en primeiro lugar, aparece descausalizada. Non hai causas que apunten á pérdida de poboación. O tema de implosión, igual que o de explosión, sempre apunta unha causa, que é a que xenera iso. A implosión é unha causa negativa, que é a que fai que a poboación desapareza, que a poboación non quera nacer, que as galegas e galegos decidan non vir a este país e, en segundo lugar, que a xente que está decida marchar ou se vexa abocada a marchar. Nos pensamos que hai unha implosión porque hai causas. E hai causas que son económicas, hai causas que son sociais, incluso nos atrevemos a apuntar causas territoriais e causas democráticas. O mal funcionamento das institucións, a hora de reverter unha situación, a hora de poñerse ao servicio da xente, determinan a súa inutilidade para frenar esta sangría de poboación. Está instalado no conxunto da cidadanía unha idea, un estado de opinión, o estado de opinión de que en Galicia non hai futuro. E ese estado de opinión é o que determina que os nenos non queran nacer e é o que determina que moita xente teña que marchar. Non queren marchar, seguramente, pero teñen obligación de facelo porque aquí non ven futuro, non teñen expectativa de futuro. Igual que as persoas que están chamadas a ser pais ou nais non teñen unha expectativa de futuro seguro que lles dar aos nenos e nenas que quererían ter. E iso é un problema, esa falta de expectativa. Entón, a nosa función como espacio político é conseguir reverter a situación para que se produza unha realidade que produza expectativa de futuro, que xenere esperanza. É necesario tamén que a nivel colectivo todas e todos sexamos solidarios que as persoas que están chamadas a ter fillos e fillas. E isto requiere un sistema tributario xusto que teña en contra as realidades familiares. É de risa, por non decir unha broma de mal gusto, que se siga falando aquí de caixa finlandesa ou que son simples obsequios cando unha persoa nace. Non hai dereitos sociais sin orzamentos sociais. É dicir, a garantía material dos dereitos que veñen proclamados, dígase na Constitución, dígase nos tratados internacionais, dígase no Estatuto de Autonomía, necesitan sempre unha memoria económica para facerense efectivos. Non hai dereito á saúde sen hospitais, e sin médicos e sin médicas. Non hai dereito á educación sin centros educativos, sin escolas. Isto entende todo o mundo. E, polo tanto, eses servicios é necesario financialos. E é necesario financialos acudindo a buscar a riqueza lá onde existe. Non pode ser que teñamos un goberno que presume hoxe en día de ter a mesma riqueza que antes da crise e, sin embargo, temos un orzamento que é 5 puntos inferior en tanto o PIB que antes da crise. Onde vai ese diñeiro? Ese diñeiro non entrou nos orzamentos para redistribuirse. Elaboramos unha idea. Non falamos de gasto público, falamos de investimento. E falamos de investimento social. E isto por qué? Porque o investimento sempre suxire unha idea de retorno. E claro, cando investimos en hospitais, cando investimos en escolas, cando investimos en asistencia social, temos un retorno. E cal é o retorno? Pois a satisfacción dos dereitos da xente. Os países do norte de Europa, nos que moitas veces nos miramos para exemplificar os seus gobernos, teñen un peso no público e en políticas de benestar que acadan o 40% do seu PIB. En Galicia, actualmente, o peso do PIB público, tanto do Estado como da Xunta, apenas acaba un 26%. Logo hai 14 puntos de diferencia, e eses 14 puntos de diferencia son os 14 puntos que no norte de Europa se dedican a benestar. Ese benestar é o que crea condicións materiais que melloran a vida da xente. A idea da nación, como idea afectiva, é algo que é moi intuitivo na xente. Vemos como hai unha preocupación mesmo polo tema da pérdida de poboación. Estamos preocupados porque Galicia perde poboación. Logo, a referencia, o marco de referencia, o marco de convivencia, o marco humano é o país, é Galicia. Estamos todos preocupados uns por outros porque no fondo nos parece como se nos perdera algo, non? A segunda idea intuitiva é a preocupación porque a todo mundo lle vaya ben, que é tamén unha preocupación análoga na que temos ca xente que nos mesmos coñecemos personalmente. Cando coñeces a alguén, cando tes trato con unha persoa, pois te preocupas de que lle vaya ben na vida e se está mal, non solamente te entristeces, sino que ademais intentas botarlle unha mao para que non lle falte o básico polo menos. A idea afectiva de nación é a idea de solidaridade entre todas as persoas que compoñemos este proxecto común. As políticas públicas, en tanto que nación, deben ir orientadas á búsqueda do ben común, é dicir, á búsqueda de que a ninguén lle falte o esencial, a garantía de dereitos básicos. Claro, isto ten un correlato no ámbito da política. E no ámbito da política, ese correlato é a soberanía, a capacidade de autogoberno para a toma de decisións que nos afectan, para a toma de decisións naqueles campos dos que somos responsables. A soberanía non é un privilexio, a soberanía é unha responsabilidade. É a responsabilidade de comportarse adecuadamente para garantizar os dereitos
da xente que forma parte desa gran familia que compón esa nación afectiva que é Galicia.